Moi ben, pois moi bo día. Nesta semana, a Concelleira de Medio Ambiente, Mila Castro, presentou o prego de contratación de servizos relativos á recollida de residuos domésticos e a limpeza viaria, o coñecido como prego do lixo, que é un dos grandes contratos comprometidos desde o inicio do mandato e que, con boa sorte, pois, estará licitado ao final realmente deste mandato. Pero o importante é falar das condicións dese prego, de cales son as características xerais. Falamos dun contrato en situación precaria neste último ano que sae por un período de tempo de 10 anos e que, como xa se comunicou á opinión pública, vai ter dous lotes, un de 4,5 millóns, o lote segundo de papel e cartón para empresas de economía social e outro lote máis grande de 99,5 millóns, un lote primeiro que inclúe todo o resto do servizo. Desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que con este prego o PSOE o que fai é desbotar un modelo ecolóxico no prego de residuos ao rexeitar a planta de compostaxe comarcal que tería que acompañar, senón non ten sentido o quinto contedor, como logo comentarei. Entendemos que estamos diante dun prego máis estético que ambiental e non significa que o estético non sexa necesario, a renovación clarísima de contedores, de maquinaria, de ferramentas, pero esa renovación ten que ir acompañada de elementos ambientais, ecolóxicos, dun modelo que, desde a nosa perspectiva, non é o modelo que Santiago precisa e non é o modelo que este á vanguarda dos modelos que se están a facer nestes momentos. O BNG, ademais, cuestiona que se opte por un modelo de contedores que usará alrededor de 250 toneladas de plástico en vez de materiais sustentáveis. O que falamos é dun contrato multimillonario feito o dictado, segundo as directrices de Sogama, para a comodidade das empresas, sen ter en conta moitas necesidades da veciñanza, sen ter en conta o que din os colectivos ecoloxistas, as correntes de sensibilización ambiental importantes, e sen facer un diagnóstico sobre que aconteceu até de agora, cales foron os erros e os problemas que houve até de agora neste contrato de lixo, e sin mesmo formularse a posibilidade de estudar a remunicipalización do servizo, que podería ser, noutro tipo de contratos faise un análise, un estudo e decídese optar por cal, e todo isto vai condicionar o modelo de residuos dos próximos 10 anos. Entón, indo xa polo miúdo, as consideracións que queremos trasladar son as seguintes. Por un lado, que o goberno do PSOE fai, unha vez máis, unha licitación sen ter en conta nin recoller a opinión da oposición, nin do movimento ecoloxista, nin do movimento veciñal, nin dos traballadores e traballadoras da actual concesionaria que coñecen ben as necesidades do Concello. Licítase ese contrato que condiciona os próximos 10 anos, non se fai ese estudo, esa análise previa para ver cal é a mellor fórmula de xestión, se había de concesión ou se sería factível e rendível economicamente optar pola súa municipalización. Nin hai un diagnóstico previo cando foron e son aínda numerosas as queixas da veciñanza e os incumprimentos da concesionaria. En segundo lugar, desde a nosa perspectiva, os contidos do prego asentan no modelo Sogama, un modelo que non só obsoleto, senón que é un modelo que non é avanzado ecolóxicamente, que non vai na liña justamente da sustentabilidade. Non apostan polos 3 Rs, por reducir, reutilizar, reciclar, nin pola creación dunha planta de compostaxe comarcal que o BNG leva demandando e facendo parte da negociación de orzamentos en distintas anualidades e que é imprescindível para que o quinto contedor, que é o específico para a materia orgánica, teña sentido. Porque, claro, se o que imos facer é recoller materiais no quinto contedor e enviálos a Cerceda, xa simplemente ese traslado é unha proposta claramente antiecolóxica. En terceiro lugar, queremos preguntar, se o papel e o cartón significan máis do 20% dos residuos, como se justifica entón que leven menos do 5% do financiamento este lote, mesmo que vayan en promoción de economía social, pero levan menos do 5%. Tampouco entendemos, en cuarto lugar, por que o Concello aposta pola compostaxe no rural e non no ámbito urbano. Parece que hai unha idea no rural onde xa sempre se compostou, xa sempre se reciclou, e resulta que no ámbito urbano o que se fala fundamentalmente son das 3 illas existentes até o momento, non hai unha aposta clara por esa compostaxe no ámbito urbano. E, en quinto lugar, queremos falar de cal é a causa de non incluir condicións ecolóxicas nos materiais dos contedores.
o que dá como resultado que as persoas contribuintes de Santiago de Compostela, que moitas veces se nos exixe que non levemos bolsas, que sexamos ecolóxicas, que reciclemos, que separemos, pero o que imos facer é contribuir a mercar sobre 250 toneladas de plástico de alta densidade procedente directamente dunha refinaría en vez de apostar por materiais reciclados. E outra cuestión en que o Bloque Nacionalista Galego leva insistindo moito é por que non se inclúe unha partida específica para que a empresa pague a fiscalización do traballo realizado e o cumprimento do prego, pero non con un servizo de calidade, como se di, onde sexa a propia empresa que fai o traballo, senón que ese traballo ten que ser encargado a alguén externo, que ten que decidir o propio Concello quen é, ten que haber esa fiscalización externa, non da propia empresa, e iso non está incluído. Nós levamos moito tempo solicitando que haxa un servizo de control das concesionarias, se nestes momentos aínda o goberno non o ten en funcionamento, que menos que nun prego millonario, nun dos pregos dunha cantidade moi importante, non só no Concello de Santiago, senón nos contratos que pode haber no conxunto do país, como pode ser que non se inclúa unha partida para esa fiscalización externa que pague a empresa máis que o Concello decida. Nós entendemos que a verdade que se rompe unha liña que podería ser pioneira, que non se avanza nese sentido. A comezos dos 2000, Santiago era pioneiro en todo o que ten que ver vanguarda, reciclaxe, en todo o que ten que ver con implantación de diferentes modelos sustentáveis, e hoxe o que se fai é justamente unha acomodación ao proxecto de Sogama, onde non se coñece información diferenciada sobre a calidade da recollida selectiva de residuos no Concello, onde se está marxinando esa compostaxe doméstica e comunitaria. Temos que lembrar, para que estes datos que se refresquen na nosa memoria, que Sogama só recicla 3 de cada 100 kilos que recibe, e que Santiago se sitúa alrededor do 14% da reciclaxe. Por tanto, que o que debería de haber agora é unha repensar se ese é o modelo que queremos. É que, claro, o uso das TIC, que está ben, o uso das novas tecnoloxías, non é suficiente para mellorar a xestión, e menos aínda para facela máis ecolóxica. Simplemente con que teñamos uns camións moi modernos, con que teñamos uns aparatos que sexan a última, non é. Entón, claro, a introdución do quinto contedor ten que levar aparellado, ese quinto contedor que é o da materia orgánica, ten que levar aparellado unha planta comarcal de compostaxe que non se inclúe, porque senón, claro, o que se vai facer é ese traslado a Sogama, e o que está facendo Sogama é recoller unha fracción mínima dos biorresiduos, non? Hai ese transporte directo a Cerceda que é custoso, e ademais, claro, lembremos que Sogama ten unha capacidade para procesar 15.000 toneladas anuais de materia orgánica, que simplemente cos concellos limítrofes xa chegan a elas, e nunca ia chegar a poder asumir os biorresiduos do Concello de Santiago, que están estimados nunhas 18.000 toneladas anuais. Os resultados de Sogama realmente son moi escasos, son moi pequenos, non están á altura. Isto tiña que ir acompañado dese quinto contedor, que noutros sitios existe, mais sempre asociado e en paralelo a unha planta de compostaxe. O que se debería de facer era revisar esa participación en Sogama, establecer un sistema de recollida porta a porta avanzado para todas as fraccións de residuos, e intentar garantir unha reciclaxe que fose superior ao 70%, algo que se pode facer. Pero nós, insisto, temos que lembrar que a capacidade de reciclaxe de Sogama é moi pequena. Entón, claro, o que non entendemos é como, coñecendo os resultados da xestión actual, se coñecen, porque nos últimos anos o certo é que non hai moitos deses datos, non están en riba da mesa, e como se decide continuar co mesmo modelo de Sogama. Eu creo que, claro, ademais disto, se sobre isto vemos que as unidades de colectores de lixo de carga lateral que solicita o prego, as 1.516 unidades, pois o que representan son toneladas de polietileno virxe, que eso, ao final, acaba facendo toneladas de plástico, Entre os lotes 1 e 2, pois, xa digo, compraremos alrededor de 250 toneladas de plástico. E alguén pode dicir, por que de plástico? Pode ser que a concesionaria escolla outros materiais, pero que, claro, as cantidades, as partidas que aparecen facilitan que sexan de plástico, e porque o prego non recolle ningún elemento, non fai mención á sustentabilidade.
que teñan que levar as solucións dos contedores. A contenerización ten que levar, debería de levar, incorporar unha ponderación, unha orientación, unha mención á sustentabilidade das propostas que fagan as empresas. Non se exixe, pola contra, ningún parámetro ambiental para este investimento, nin ecodiseño, nin fenda de carbono, nin fenda hídrica, nin transición ecolóxica, nada que poida facer que as empresas digan pois vamos a apostas verdadeiramente ecolóxicas e sustentáveis. Así que, ao final, xa digo, imos ter que pagar por un investimento que é antiecolóxico e non é sustentável, non? En resumo, que en 2021 un concurso deste tipo non teña en conta os obxectivos de desenvolvemento sustentável 2030 nin as estrategias de economía circular ou cambio climático é pouco edificante, é un mal exemplo de que exista realmente unha vontade verdadeiramente verde. Este ten que ser un cambio, unha modificación, un dar o servizo que a veciñanza necesita, que a veciñanza precisa, porque faltan contedores, porque falta maquinaria, pero era un momento absolutamente magnífico para poder aproveitar que iso se fixese desde unha perspectiva verde, desde unha perspectiva ambiental, desde unha perspectiva ecolóxica. Entón, ese é un problema. Eu, de todas formas, non quero rematar este comentario sobre este prego que acaba de sair sen deixar en riba da mesa que faltaría tamén unha planificación sobre que se vai facer este ano, mínimo un ano, que vai levar a licitación deste contrato, porque é un ano onde sabemos que hai nesta altura moita maquinaria en mal estado, moita maquinaria que xa non está saindo a traballar, que non hai prácticamente contedores de reserva e que a xente se está queixando e poñendo en riba da mesa día sí e día tamén que lle faltan contedores e tal. Que se vai facer? Cal é a planificación para este ano onde vai levar polo menos este contrato poder rematar a súa adxudicación. E tamén unha concesionaria que queremos deixar en riba da mesa que nin sequera cobre as baixas de traballadoras e traballadores e, por tanto, que ás veces non dota de recursos humanos, xa non materiais, xa non recursos, sino nin de recursos humanos precisos para facer o traballo. Por iso, e xa remato, quero solidarizarme co persoal do Urbaser, que estará en folga os próximos días, a partir do día 30 deste mes, reclamando, entre outras cousas, o mesmo que reclamamos nós, que é que se cumpran as obrigas da concesionaria, que haxa melloras para realizar o seu traballo con toda a dignidade e con todos os recursos necesarios, e tamén que se recoñeza esa antigüidade que exixen traballadoras e traballadores e que se lles está negando, non? E con iso remato estas consideracións sobre un contrato que xa digo, un contrato millonario que o Concello de Santiago saca nestes momentos e que nós entendemos que é un modelo absolutamente caduco, que é un modelo que significa máis do mesmo e que é un momento perdido para realmente facer unha aposta verdadeiramente ecolóxica, verdadeiramente ambiental. Bueno, respecto, xa que se pronunciou sobre o tema da folga dos traballadores, dentro do Concello din, Mila Castro, a responsable, dixo que a súa relación cas traballadores é un mero contrato e que tenden que deben reclamar a propia empresa e non poñerse contra, digamos, o Concello. Vostede cree que os traballadores deberían tentarse negociar tamén co Concello? Non sei. Eu, ainda que entendo que haxa unha relación directa, por suposto, coa empresa, aquí hai unha responsável última, unha administración responsável última, porque ao final a concesionaria ten esa concesión, foi unha concesión concedida polo Concello de Santiago de Compostela, que é quen paga finalmente ese servizo a través da concesión. Nós entendemos que é unha mala política a política de darlle as costas a traballadoras e traballadores, a política de non querer falar con elas e con eles, e moitas veces facer a función de intermediar xustamente coa empresa recoñecendo as súas demandas. Unha cuestión distinta é que sexa directamente a túa obriga legal e outra é a posibilidade que tes como cargo público que representas a administración local de poder intermediar, falar ca empresa e mesmo facer declaracións relativas a se están no certo ou non.
E a verdade é que a noso que nos sorprende que ás veces que non se queira pois iso, falar con traballadoras e traballadores e poñer en riba da mesa. Pois é certo que teñen deficiencias, é certo que non se están cubrindo as baixas, é certo que non teñen todos os recursos e todas as ferramentas materiais que necesitarían, e son moitas. Realmente houbo xa reunións con todos os grupos da oposición justamente para tratar estes temas, para poñelos en riba da mesa, e creo que todos os grupos o primeiro que debemos de facer é solidarizarnos con eses traballadores e con esas traballadoras e tamén mostrar que o lóxico sería que a empresa atendese as súas demandas. Tamén porque, insisto, unha boa parte desas demandas coinciden con reclamacións, desde logo, que o Bloque Nacionalista Galego leva poñendo en riba da mesa desde hai tempo, que é que se cumpran as condicións dos pregos. E uno iso con unha das cuestións que dicía. O Concello de Santiago aforraría moito diñeiro se as empresas concesionarias cumprisen o que din os pregos, porque moitas veces ten que facer dotación de recursos extraordinarios para poder abordar cuestións que non se cumprían de, por exemplo, frecuencia de lavado dos contedores. Eso cumpriuse durante moitísimo tempo, non. Reparación e cambio de contedores que están obsoletos ou que están en mal estado. Todo ese tipo de cuestións que non se cumpren e, ao final, traballadores e traballadoras que andan no día a día saben perfectamente cales son estes incumprimentos. Así que o lóxico sería que a concelleira deste ámbito, ese tema que tamén lle interesase, que lle preocupase e que se puxese do lado das persoas que coñecen de maneira máis directa o que está pasando no servizo. Non hai máis preguntas.